A toxina chegou ás concesións marisqueiras de Noia e fixou de repente. As análises realizadas o luns polo Pósito negativas non facían presaxar que tan só un día máis tarde os profesionais tiveran que cesar a actividade. O Intecmar decretou o peche o martes pola tarde ao detectar nas mostras enviadas pola confraría a elevada presenza de toxina lipofílica no marisco, polo que todo o bivalvo extraído nesta xornada tivo que ser devolto ao mar. É un pau grande, pero é cousa da naturaleza, e, bueno, estas temperaturas da agua de 18 grados este tempo, hai unha descomposición de algas, veu para arriba, o luns tiña 0,90, xa o martes 268, o cal é 160, cando che pechan sube moitísimo, e, bueno, os camións fora a subasta, os camións iban polo camiño, acababan de salir, e, bueno, mandámoslos vir de volta, bueno, é un pau, pero hai que seguir loitando, hai que ser positivo, bueno, ano pasado estamos un pouco curtidos, pero non moito, nunca se acostumbra un, tuvemos 3 semanas, e pois en febreiro e marzo, bueno, capturouse máis mercancía, porque queda aí no viveiro da praia, e, bueno, a ver se non dura moito e podemos ir a faenar. Dase por perdido porque, a ver, aunque se subastara, a sanidade anula a venta, non é apto para o consumo, e, bueno, se é apto para sembralo, sembrámolo, bueno. Pero o peor non é a perda deste día de traballo, senón un peche sen data de reapertura que chega no mellor momento da campaña, con abundante marisco e prezos á alza. Iba o primeiro a 10 e algo, o segundo a 7, o terceiro a 5 e pico, e o cuarto a 4 e algo. A mesa tamén iba bastante ben, estábase facendo un bo xornal, todo o mundo estábamos contentos, pero veu este pau, e, bueno, hai que levantarse. A espera de ver como evoluciona a marea vermella, as expectativas non son moi optimistas, xa que a escaseza de chuvias e as altas temperaturas favorecen a maior concentración de toxina. A ver se non dura moito e non se prolonga, a ver se dentro dos días pasa, non? Facía falta unha chuvia, un vendaval para limpiar un pouquiño os fondos, sería mellor, pero, bueno, parece que non ven a chuvia, temos este tempo de verán que perjudícanos, bueno, a ver se así non dura moito, non? Ojalá podemos faenar. A pesar de todo, dende a confraría manteñen a esperanza de que o episodio tóxico non se prolongue demasiado tempo e poder retomar a actividade canto antes.